Houve un tempo alá polos anos 20 e 30 no que os gaiteiros eran considerados artistas da música e admirados como verdadeiras estrelas, pero a súa música foi pasando de moda, perderon prestixio e a estima da xente, e uns anos despois un gaiteiro só era un lacazán amigo do viño, así que foi moi difícil dignificar de novo a figura do gaiteiro e evitar que a música tradicional desaparecese. Por iso precisamente naceu nos anos 80 a Asociación de Gaiteiros Galegos. O obxectivo primordial da Asociación de Gaiteiros é poñer en valor a nosa cultura no eido que ten que ver coa música, é dicir, o canto, o baile e a gaita, a música de gaita e os gaiteiros e gaiteiras. Hai artesáns, hai xente que máis do mundo da danza, hai intérpretes da gaita e da percusión. E entón, hai perspectivas diferentes, pero que son boas. O papel da Asociación de Gaiteiros é tratar de que a evolución social non arrincone a música tradicional ca carga identitaria que ten. Foi e segue sendo unha loita constante, e hoxe en día a Asociación de Gaiteiros pode presumir de lograr cousas que hai anos serían incribles, como unha escola de música tradicional ou a Casa da Gaita. Este é o primeiro museo íntegramente dedicado á historia da gaita de fol, que ademais funciona como central de operacións. Aquí cavilan e traballan, buscando sempre novas opcións, porque non deixan de organizar actividades relacionadas con todos os gremios da tradición, non só cos músicos, senón tamén cos bailadores, cos artesáns e cos mestres. Organizan xornadas de baile, a mostra de artesáns de Pardiñas ou o Festival de Domingo das Mozas en Lugo, unha iniciativa que resume moi ben as súas intencións. Porque a filosofía deste festival é conseguir que a música tradicional sexa protagonista nas festas patronais das grandes vilas galegas e demostrar que segue viva e que se integra perfectamente na diversión de hoxendía. E como fan isto? Pois no San Froilán, por exemplo, encheron a cidade de Lugo de gaiteiros chegados das 4 provincias galegas. Gaiteiros, pandereteiras e charangas que animaron as plazas e rúas e recibiron os festeiros en cada unha das 10 portas da cidade, que mellor benvida que a música. A Casa da Gaita está pensada para poñer en valor a gaita de fol, para que a xente entenda a súa historia, para que entenda como os gaiteiros empezaban a tocar. Neste primeiro explica cal foi a orixe, que se empezou tocando instrumentos coa boca, despois se lles puxe un fol. Aquí fala da aprendizaxe tradicional da gaita. Entonces, por idades dos nenos, vaise vendo que instrumentos tocaban. Pois primeiro pallas, despois frautas ou gaitas que facían xa de madeira, despois as gaitas as que xa lles poñían un fol, pero que non son gaitas dos adultos, e hai outros instrumentos desos que tocaban os nenos e que teñen que ver coa gaita porque eran de palleta, digamos. Hai os 4 tipos de gaitas de fol que había en Galicia, as gaitas sinxelas, as que só teñen ronco e punteiro, as gaitas de ronquillo, que además de ronco e punteiro teñen un ronquillo, a de 4 voces e a de barquín. E aquí na parte de abaixo explica un pouco como son as lingüetas que levan as gaitas, o que vai no ronco, o que fai soar o ronco e o que fai soar o punteiro. Os 4 panéis explican a historia da gaita desde a Idade Media, que é o coñecido, hasta o momento actual, como xurde a gaita, cales foron as formas máis primitivas e como, sobre todo, está centrado nos instrumentos que a acompañaron. Entonces vese como ao principio a gaita tocaba sola, despois no Renacemento había xente que a tocaba acompañándose dun tambor e unha frauta, co gaiteiro, dai surdiu a costume de tocala con tambor, que xa se fixou no Barroco. Arriba de todo están os que realmente acompañaban a gaita, formaban parella con ela, os tambores e os bombos, e abaixo están instrumentos que tocaron coa gaita no mesmo ambiente, ca mesma función, que son os instrumentos das mulleres, que cantaban e tocaban con eles. E despois explica un pouco a idade moderna,
non? Como a partir do gaiteiro e o tambor, pois se lle foron incorporando instrumentos das bandas de música, como surdiron pois as charangas e ese tipo de formacións. Nestas do centro hai pois instrumentos variados que teñen que ver coa gaita, pois as requintas, as frautas, os acordeóns. E finalmente aquí nesta zona pois está a exposición dedicada a Ricardo Portela, que foi pois unha persona, un gaiteiro moi representativo do que era o gaiteiro galego, e hai un conxunto de frases portelianas, que ele era un home moi incisivo e moi intelixente, e que o definía, pois, eu que sei, por exemplo, o gaiteiro é o intérprete das esencias máis xebres da música de Galicia, ten nas súas mans o instrumento representativo dun pobo, o sea, tiña moi claro o que era el, decía que lle daba moitas gracias a Deus por terlle dado a habilidade de tocar. Recordar as cousas que dicía Ricardo Portela con tanta paixón pon os pelos de punta. El foi un dos motores na creación da Asociación de Gaiteiros e o seu primeiro presidente. Era un home admirado e querido e a súa figura simboliza os ideais cos que naceu e que aínda mantén hoxe a asociación. Xuntar a todos os que traballan pola música tradicional, apoialos e defender o instrumento ao que Portela consagrou a súa vida, a gaita galega. A gaita é o máis doce que hai, é un instrumento que é a expresión musical da alma galega. Polo tanto, a gaita é o noso instrumento nacional. O que dice todo, oír unha gaita é evocar tantas cousas. Para mí, a gaita é o que concibía Ricardo. Que somos folcloristas, que somos músicos, que levamos a música, que queremos que a gaita sea o instrumento que canta Galicia. Sentía moito o que facía, que é o importante, o sea, que o que estás facendo, para que eso chegue e que se transmita, é que tens que creer nel fondamente. E Ricardo creía fondamente na gaita e na música popular do noso país. As reunións da xunta directiva da asociación son un fervedoiro de ideas. Xa vedes que son moitos, e menos mal, porque aquí traballo teñen de sobra. De feito, nos últimos anos a asociación recuperou o ritmo e volve a ter unha actividade intensísima. Decidiron poñerse as pilas e fixeron unha campaña de captación de socios e chegaron case aos 800. Paso a paso seguen avanzando no camiño que hai 30 anos comezaran os pioneiros da asociación. E este sí que o tiveron difícil, porque daquela calquera avance necesitaba dun enorme esforzo. Hoxe teñen páxina web en internet, pero no principio a cousa era ben distinta. Eu quero lembrar que incluso eu tiven que ir a Madrid porque daquela xunta de Galiza non tiña competencias ao ser unha asociación supraprovincial tiven que ir a entregar a documentación ao Ministerio do Interior. A Asociación de Gaiteiros Galegos naceu como tal en 1985. Iso sí, despois dun proceso que comezara con distintas xuntanzas na Escola de Gaitas de Santa Marta de Ortigueira e que continuara despois en Melide. Naquelas primeiras reunións, unha das prioridades foi a de xuntar os gaiteiros maiores, porque non só non mantiñan contacto, senón que algúns eran rivais declarados. Era necesario rescatar todos e saber para que os máis novos puidesen tomar o relevo. O noso que tiñamos era unha intención clara de defender o instrumento nacional noso. Chegamos a ser un pouco conscientes de que había que retomar aquelo dos gaiteiros máis maiores que xa empezaban a abandonar e empezar a continuar co seu legado, non? E era un pouco o espírito que nos movía, é dicir, que continuar con aquelo, que aquelo non desaparecera, non morrera, porque ainda que hoxe poda parecer increíble, eu aseguro que non faltaba moito para que a gaita realmente desaparecera en Galicia. Con ese espírito traballaban os membros daquela primeira xunta xestora.
Ali estaban Ricardo Portela, Pepe Ferreirós, Mingos Fuciños, Xavier Garrote ou Xoán Rodríguez Silvar. Naquelas primeiras reunións conseguiron xuntar aos grandes nomes da gaita en Galicia e xunto con eles a algúns rapaces novos que asistían admirados ás conversas dos seus mitos. Tiven a sorte de que nos convocaron para a primeira Asamblea Constituinte que se fixo en Santiago de Compostela no Colexio La Salle e ver ali a Ricardo Portela, os gaiteiros de Milladoiro, a xente de Muxicas, Antón Corral, é dicir, digamos que eran referencias para xente que estábamos comenzando naquela época, era como ir hoxe a falar dos Beatles. Nosotros aspiramos, en primeiro lugar, á dignificación da gaita e do gaiteiro, que o gaiteiro deixe de ser ese señor, o coitadiño, que lle poñe unha gaita, e se cuidan que leva un aparato aí de meter ruido, porque ignoran o que é a gaita, o significado da gaita, o que significa para Galicia. A expresividade que ten, expresión musical da alma galega con moitos séculos de tradición. Hai que buscar unha unificación de criterios para o ensino da gaita. Entón, sí, recabar, porque claro, para pedir algo temos que ofrecer algo. Non pedir así por pedir, non, vamos a facer iso. Entón, sí, dos organismos oficiales teñen que volcarse con nós, porque xente aí acuden a nós ilusionados. Esta xente, nós temos que asumir o momento histórico que nos toca vivir. Esta xente non a podemos defraudar. Unha das cousas polas que Ricardo Portela estaría orgulloso é ver que a asociación segue traballando coa idea que el defendía, non defraudar os que se achegan buscando aprender música tradicional. A Tradescola de Lugo naceu con este obxectivo e cun claustro de mestres difícil de igualar porque todos son profesionais cun currículum de impresión, que o mesmo imparten clases magistrais como improvisan unha festa en calquera momento e saelles sempre que dá gloria oílos. E claro, cun plantexamento así de atractivo non é raro que teñan tantos alumnos que buscan aprender con eles gaita, requinta, zanfona, percusión, baile, canto e pandeireta, linguaxe musical ou mesmo etnografía e investigación. Iniciouse un pouco coa idea de poder ofrecer formación integral, digamos, a todo o alumnado que estuvese interesado na cultura tradicional galega, non? Un pouco, aparte das clases da Tradescola, intentar facer actividades a maiores que puidesen achegar a cultura tradicional a toda a poboación. E a verdade é que desde o principio funcionou moi ben, xa empezamos con máis de 150 alumnos e estes últimos anos estamos sobrepasando os 200 alumnos. E en moitos casos, incluso materias que o mellor, se puidésemos ter máis horas, e se puidésemos, hai demanda para máis incluso. Por se alguén ten dúbidas, no portal web da asociación podemos atopar información completa sobre as actividades e os mestres da Tradescola. E non só iso, tamén hai outros contidos como partituras novas de actualidades sobre o mundo da música tradicional e as distintas publicacións da asociación.
Se hoxe podemos escoitar pezas tan bonitas como esta e grazas a un longo traballo, houbo que recompilar o repertorio dos maiores e centralizalo. E tamén aquí os da asociación tiveron que vencer moitos atrancos. Para empezar, había que conseguir que cada un dos que se achegaba á asociación non pensase no que podía obter dela, senón no que podía aportar ao ben común. E a verdade que foron camiños difíciles ao principio, sobre todo limando aquelas cousas que viñan dos vellos. Ellos realmente foron o noso xérmolo. A partir de aí, sí que houve que ir discutindo muitísimo. Ten unha asociación que discuteu en todas as súas asambleas duro. Que si das palletas, de que si digamos, os foles de coiro, de que se as tonalidades. É dicir, que a parte da importancia de xuntármonos, artesáns e gaiteiros, e máis de progresar no estudo da gaita reglada, de loitar en contra da gaita foránea, tal de como estamos, todo o que se fixo, é importante tamén de que deu pé para que houbera, para que falaran entre eles. Había moita, digamos, diverxencias, había moitos segredos. Os constructores non querían enseñarlle os uns aos outros as súas artes na construcción das gaitas. Os gaiteiros tamén non querían dar información das pezas. Había un pouco como dicir, bueno, sei no eu e, bueno, tamén teño o que tengo o saber, pois ten un pouco máis de poder, non? Entonces, pois non se, un pouco non se había casos e casos, non? Pero, bueno, eu teño vivido os dous casos, de xente moi desinteresada que te enseñaba todo e outros que eran como un pouco máis reservados, non? Que deixémolo aí. Foi unha brente, unha alborada, así en sentido metafórico, de a gaita na Galiza, da percusión e de todo o que creo que foi moi importante como un revulsivo que hoxe está aquí para verse. Temos que darnos conta que si nós hoxe en día temos unha cantidad tan grande de pezas, foi gracias a moita xente que dun modo desinteresado e moitas veces dun modo que foron ninguneados tal, pois superon ir pasando e transmitir ese legado ás xeneracións novas, e hoxe podemos disfrutar delas. Os garceiras, os campaneiros, os rosales, os areiras, bueno, moita xente, non? Tamén outros cuartetos tradicionales que non acadaron ese nome, aportaron o seu traballo diario, indo a romerías, dando pasacorredoiras, actuando marchas procesionais, simplemente tocaban na súa aldea e un pouco máis, pero no fondo temos que ter unha gratitud eterna. Colaboraron a manter digamos, viva esa chama da música tradicional.
Outro dos grandes logros no que tamén tivo importancia a Asociación de Gaiteiros Galegos é que haxa cada vez máis persoas interesadas na música tradicional, músicos, bailadores ou artesáns, e que cando agora se escoita tocar un gaiteiro se faga de novo con respeto e con admiración. Recuperamos orgullo e iso é un gran paso. O gaiteiro sempre estuvemos nun callexón aparte, como digo. Nunca fomos persoas normales. É unha triste desgracia dicilo, pero nunca fomos persoas normales. Chegamos no momento que vamos transcorrindo os anos, vamos crecendo, nos vamos interesando a algúns, porque a gaita se vai dignificando. A gaita está nos conservatorios, a gaita está en moitos recitais, moitas veces nos mass media nos influye moito que nós vemos grupos pois folk, non sei que, entonces no momento en que o ves nun escenario sempre te deslumbra máis, entonces ves un gaiteiro e dices, vai, iso pois está tocando igual que estaría tocando un saxofonista ou tal, e a xente está vendo e aplaude, pois evidentemente é unha dignificación do instrumento. Recuperouse a dignidade, digamos, do gaiteiro recuperouse. Entre todos recuperámola, sí. Sí, sin duda ninguna. O gaiteiro ahora é un músico máis na sociedade, está ben visto, e hai 40 anos non. Moita música, moita festa e moito traballo. Para que vos fagades unha idea do ocupados que andan, aí vai un resumo de algunha das actividades que organiza a Asociación de Gaiteiros Galegos. No Festival de Pardiñas, en Guitiriz, aproveitando que vai todo o mundo a disfrutar da festa, fan desde o ano 94 unha mostra de artesanía. A máis antiga da península é unha ocasión única para achegarse ao mundo dos constructores de instrumentos tradicionais, que tamén teñen unha forte presencia na asociación. Desde hai 12 anos celebran o Memorial Ricardo Portela, un concurso de cuartetos en Pontevedra que lembra a figura do mítico gaiteiro de Viascón. E como o baile é outro dos piares da asociación, organizan varios cursos e unhas xornadas que sempre están concurridísimas. Co mesmo afán de divulgar as distintas facetas da tradición, levan feito publicacións, editaron discos, organizaron dúcias de cursos, charlas e xornadas por todo Galicia, como as dedicadas á trompa na Fonsagrada ou á construción de palletas. E como teñen moi claro que nos máis novos está o futuro, prestan especial atención ao ensino. Desde hai 5 anos reúnen nun congreso os mestres de música para que dean cada vez maior presencia nas aulas a música galega. A mostra máis palpable de que a Asociación de Gaiteiros propón actividades en torno á pedagogía e ao ensino da música tradicional, que en Galicia a verdade é que ten moitos seguidores, moitos mestres moi sensibilizados. Tamén temos unha liña editorial onde estamos empezando, editamos varios CDs con música infantil e con material didáctico para que os mestres do ensino obrigatorio poidan utilizar a infinidade de melodías e cantigas que había infantiles para que os nenos aprendesen ou tuvesen o primeiro contacto coa música e incluso co idioma. E tratamos de abranguer ca máxima amplitude posible todos os aspectos da música tradicional, tanto os que son referentes ao ensino, como a programación de actividades e de festivais. E a verdade é que se ve que hoxe en día Galicia, no que é o aspecto da música tradicional e da construcción de instrumentos, pois pódese poñer ao lado de calquera cultura do mundo que está no primeiro nivel.
Eu penso que a música tradicional debía estar moi presente na escola porque, bueno, pois é o noso entorno máis próximo, inda que hoxe en día, eu observo eso que eu son mestre nunha zona rural, os nenos é moito máis cercano, pois calquer cousa rapera ou popera ou non sei que as gaitas. Desgraciadamente é así. Con toda esta tecnoloxía dos videoxogos e demais, eu sempre digo, e eu penso profundamente, que nunca foi tan necesario enseñar música, neste caso música galega, ou facer deporte, ou facer teatro, como agora. Precisamente porque hai outras actividades que están suplantando as actividades de sempre, e as actividades de sempre son moito máis educativas pos alumnos que outro tipo de actividades que os enganchan máis, pero que a medio plazo non consiguen que sean persoas máis formadas. O esforzo realizado pola asociación para achegar a música tradicional aos nenos vese recompensado polo interese dos rapaces e pais nas distintas actividades que lles propoñen, tanto dentro como fora das aulas. Pero no ensino aínda hai moito por facer. Xaime Estevez e Enrique Otero sábeno moi ben. Xaime, como mestre, non para de traballar por ofrecer novo material didáctico orientado aos máis pequenos. E Enrique, que foi o primeiro que deu clase de gaita nun conservatorio, pensa que hai que seguir loitando para que a gaita non perda o lugar que con tanto esforzo conquistou nas aulas. Coincidiume que no ano 71 me chaman ao conservatorio para dar clases de gaita experimental, non como xa formado unha clase de gaita, non, experimental. Pero aquelo trouxo para min unha locura, porque aos poucos meses de estar no conservatorio, a gaita molestaba dentro do conservatorio. Si, porque os profesores, que todos tiñan don, menos eu, renegaban da gaita, extorsionaban, a gaita molestáballe, hasta que transcurrimos o tempo, empezamos a que queren que os gaiteiros participen nos festivales de fin de curso do conservatorio. Tocas piano, tocas un instrumento, tocas un violín, tocas unha guitarra, pero non tiña alegría ninguna. Salían os gaiteiros e a xente se emocionaba. Tuve que facer un método de gaita, que estou moi contento como habelo feito naquele momento, tuve que traballar moito, pero fixen un método de gaita para mandar ao ministerio con o outro material para que se recoñecera a asignatura de gaita. E foi recoñecida e depois empezamos a asignatura oficial. Este grupo que soa tan ben é Millo Verde. Están tocando unha peza composta por un deles, por Raúl Galego. Calquera músico que estea interesado nela só ten que buscar a partitura. Isto que agora nos parece tan sinxelo e tan lóxico, hai anos era un imposible, non había partituras. Así que se conservamos escritas as pezas máis antigas dos vellos gaiteiros e podemos saber como soaban e, en boa parte, grazas ao labor da Asociación de Gaiteiros Galegos. Unha cousa que hoxe en día, para moita xente que non estará vendo, xente nova, que non viveu esa etapa, que con ir a internet e dar un botón e tal, ten ao seu alcance un fondo de partituras e todo eso, que cando nos empezamos,
era inimaginable, quero dicir, para conseguir unha partitura de gaita te vías mico, así de claro. Entonces, nós creíamos pois que esa, por exemplo, tamén era un motivo importante, non? O de un pouco salvaguardar pois ese repertorio, ofrecelo a xente que quixera traballar con el, que non tuvese problema de acceso, todo eso, pois, hoxe en día é unha realidade. A alegría de todos estes grupos enchendo as rúas de Lugo durante o San Froilán é unha mostra magnífica do bo momento que vive a música tradicional. Pero para chegar ata aquí, tivemos que contar primeiro co mérito dos gaiteiros vellos, algúns case heroes, que non abandonaron a súa paixón ni nos peores momentos. E despois, co traballo daqueles que un día se deron conta de que había que facer algo para evitar perder definitivamente séculos da nosa cultura. Coa paixón e o esforzo duns e máis outros, seguimos aquí. E o mellor é que temos a Asociación de Gaiteiros Galegos para vixiar e asegurarnos que a festa continúa. Que se pode facer moito máis? Sí, pero para iso estamos, evidentemente. Entonces, e está a asociación e, evidentemente, non damos por zanxado un traballo. Eso é un traballo que seguirá e que outra xente que xa ven detrás nosa con moita máis forza e moito máis empuxe, porque é lógico, é unha cuestión da idade, pois xa están aí e xa están empuxando e que serán os que irán transmitindo aos que veñan detrás. Bueno, esta é unha cadea que esperemos que non se rompa, como en momentos determinados prácticamente casi se rompeu. Vendo o que era o mundo da gaita daquela época, o que hoxe o gaiteiro ten outra imaxe, é portada de revistas, falase moito deles, grábanse moitos discos, hai actuacións, son días de glamour, non, para os gaiteiros. Cando nos empezamos con isto, nin nos imaginábamos que fora a coller estas dimensións en tan pouco espacio de tempo, era impensable. Ollando así cara atrás, dase un conta que o momento que se vive é esplendoroso. É dicir, en casi ningún sitio do mundo está a cultura viva como está aquí, porque ahora ti vas a unha festa e por fin hai gaiteiros tocando fora do escenario e xente bailando con eles, que é o que sucedía, pois, facía antes da guerra. Entre todos conseguimos volver a vivecer unha cultura que estaba en perigo, e que sigue tendo partes que están en perigo, como os instrumentos dos nenos, por exemplo. Hai algunhas partes que ainda están por recuperar, pero non seguimos machacando.